Bueno, do Servizo Galego de Saúde eh estamosamos moi satisfeitos desta certificación acabada. Eh, polo feito de que representa un espaldarazo a un traballo ben feito por un grupo moi amplo de profesionais, moi diverso, onde están todas as categorías profesionais que traballan no Hospital de Día Onco Hematolóxico deste hospital e porque entronca ademais cunha estrategia que se ven desenvolvendo dende os ergas eh, de fomentar a seguridade en todos os seus centros. O, hai un 50% dos eventos adversos que se producen nun centro que son prevenibles e esa é unha liña na que, te, que temos que seguir avanzando en todos os nosos centros e vamos a aproveitar lóxicamente, o traballo, o esforzo, o coñecemento acabado neste hospital para poder mm, empregar a todos estes profesionais como forzas dinamizadoras noutros centros para que en todos os ergas se siga na, na mesma liña.